A preferente terá un derbi clave esta fin de semana. O Noia e o Boiro mídense en plena loita por alcanzar postos de ascenso a falta de dúas xornadas por xogarse. O Unión enfrontarase a un rival directo pola permanencia o Sigüeiro. Esta fin de semana disputas a xornada 37 da preferente, a penúltima, e agárdanse uns encontros con moita emoción xa que hai moito en xogo o Noia e o Boiro enfrascados na loita por facerse cos primeiros postos do grupo para ascender, veránse as caras no derradeiro derbi co marcal da campaña, mentre es que a Unión busca dar un paso importante para chegarse a salvación ante un rival directo, o Sigüeiro. O terceiro e cuarto clasificados do Grupo Norte, o Boiro e o Noia, enfróntanse este domingo con tres importantísimos puntos en xogo. Os dous queren seguir a Estela do Betanzos que os adiantan nun punto e do Sarriana que ten dous de vantaxe para poder loitar ata a última xornada por acadar postos de ascenso. Por iso se un dos derbis máis competidos e igualados dos últimos tempos. Na primeira volta, o encontro caeu do lado boirense xa que se impuxo por un apretado dous a un. Os dous equipos chegan agora a este choque cos mesmos objetivos e igualados a puntos, pero cun bagaxe diferente. O Noia suma unha derrota, dous empates e dúas vitorias nas últimas cinco xornadas. E na pasada venceu por 2 a 0 o Pino. O Boiro encadea oito triunfos seguidos o derradeiro por un contundente 0 a 10 o Fisterra. Os dous aspirantes ao ascenso miden este domingo a 6 da tarde no Julio Mato, un encontro que marcará o futuro dos dous conxuntos e as súas aspiracións. Por outra banda, e mirando o lado oposto da clasificación, O Unión busca unha nova vitoria para dar un paso máis cara a súa salvación. Non será unha tarefa fácil xa que se mide a un rival directo, o Sigüeiro, que avantase en tres puntos aos rianxeiros. Os de asados chegan a este choque logo de firmar un meritorio triunfante Dubra, oitavo clasificado, logo de impoñerse por 3 a 1. E o Sigüeiro encadea tres vitorias seguidas, a última ante o Mugardos, o que se impuxo por 0 a 2. O futuro do Unión na categoría está no aire e a falta de dúas xornadas para rematar a campaña só lle serve facerse cos seis puntos en xogo. A primeira final será este domingo a seis da tarde, cando o esférico comeza a rodar no campo de fútbol lino balado e o xigo Unión se midan na procura de tres puntos de ouro.